Vale, vamos pasar agora ao exercicio 5B deste documento de exercicios de repaso que estamos facendo. Modifico o exemplo do documento esquema XML do apartado correspondente ás claves. Este é un exemplo que teñamos nos apuntamentos de teoría. Temos que meter información nova para almacenar o número de seguridade social dos empregados, formato, está me dicindo que formato que ten que formado por 12 dígitos. Queremos introducir información de que empregados son os xefes do departamento, validando que estes empregados sean válidos. É dicir, está me dicindo que un xefe de departamento ten que ser un empregado que estea registrado xa no sistema, que estea como empregado. É dicir, aquí indirectamente me están dicindo que teño que usar as claves primarias, claves foráneas, crear un elemento de contactos que permita agardar hasta 4 elementos de teléfono para cada empregado. Vemos que este é un elemento lista, é dicir, o exemplo que me están montando un elemento lista onde cada un dos elementos terá que cumplir que é un formato de teléfono concreto. Vamos directamente xa a un exemplo XML que me validaría este documento. Un exemplo XML que validaría este documento sería algo deste estilo. Teño un elemento empresa que está formado por distintos empregados. Este exemplo xa utilizamos en exercicios anteriores. Empregado, o empregado a saber ten un nombre, departamento e uns contactos. Aquí o que dicía antes que cada contacto, cada persona, cada contacto pode ter varios teléfonos. Isto ten que cumplir un formato un teléfono, un formato un teléfono, un formato un teléfono. Aquí teño un empregado registrado, teño outro empregado registrado. Teña a súa vez os departamentos. O departamento vai ter un atributo código que é o código de departamento, que en principio debería de ser único, é dicir, está me dicindo que está unha clave primaria ou un departamento único, o sea, un código único para este departamento. Este código non se debería poder repetir. Está me dicindo que o departamento ten un director, tal como estaba no enunciado, o director ten que ser unha persona que teñamos registrada xa no sistema, é dicir, este director pode ser director se está registrado neste sistema para este empregado ou para este empregado. É dicir, temos un principio, se queremos facer unha comparación con base datos, teríamos aquí que a tabla, se isto fora unha base datos, que a tabla de departamento ten un código, ten un campo director, que é unha clave foránea que apunta a unha clave primaria de empregado, que sería o número de seguridade social. Entón, unha vez que temos máis ou menos situados o que me están pedindo, bueno, a maiores o outro detalle que era o dos contactos, se dixen antes que podíamos ter distintos teléfonos dentro do elemento contactos. Unha vez que temos eso indicado, vamos a ver como sería un posible XSD que nos validara eso. Empezamos, como sempre, temos todo cerrado para montar a estrutura. Aquí aparece na solución un elemento XS, dos puntos de anotación. Realmente, dentro deste entrado único que hai información sobre unha descripción do que temos que facer na práctica, non me ten demasiada importancia. O que sí que ten importancia é que vexamos como está definido a estrutura do XSD. Entón, empezamos por un elemento empresa, como ten que ser, que é a empresa na que estamos traballando. Evidentemente, empresa vai ser un elemento complexo que está formado por unha secuencia de empregados e unha secuencia de departamentos. Entón, vamos a ver como definimos o elemento empresa. O elemento empresa vai ser un tipo complexo, evidentemente, que vai ser unha secuencia, evidentemente, vai ser unha secuencia de elementos empregados e elementos de departamento. Como empregado, a súa vez, xa estamos vendo na solución que o empregado a súa vez ten unha estrutura de elementos e o mismo vai pasar con departamento. O que facemos é definir tipos de dato. Defino o tipo de dato empregado, defino o tipo de dato do departamento, poño que as máximas ocorrencias que pode haber para empregado son 200, é dicir, podo registrar hasta 200 empregados, e as máximas ocorrencias para departamento ten 8. Isto xa fixemos en outro exemplo que había por aí. Entón, a partir de aquí, deste enunciado, onde puxen a estrutura, vemos aí a estrutura, a secuencia polo que está formada, eu teño que mezclar agora as claves primarias e as claves foráneas. Evidentemente, igual que fixemos nun exercicio anterior, estes datos tipo empregado e tipo departamento van a estar definidos aquí abaixo. Teño un dato tipo de empregado que podemos ver despois, ou só podemos ver agora. Eu cando defino aquí o empregado, digo que tipo empregado, e na entrada de tipo empregado digo que é unha secuencia dun nome, un número de seguridade social, un departamento e uns contactos. No caso de que haxa que facer algún tipo de filtro sobre estes valores, fixámonos que isto sale do XML. Cando falo do empregado, esta precisamente é a estrutura que eu teño que montar. Cando digo o tipo de empregado, que está formado por un nome, por un número de seguridade social, por un departamento e por un elemento de contactos, no caso do número de seguridade social, como me din que ten que cumplir certos criterios, defino un tipo de dato. No caso de contactos, como tamén me din que ten que cumplir certo tipo de datos, é dicir, certo tipo de datos, vou a definir un tipo de datos contacto. Nilable true, acordámonos que isto significaba que permitíamos que dentro do elemento contactos se me enviase un contacto a nulo. Vale, isto sería a definición do tipo de empregado. Outro elemento que teñamos que definir aquí arriba será tipo de departamento, podemos ver xa agora antes de saltar con outras cousas. Tipo de departamento, tamén o vedes no XML, o tipo de departamento vai a ser un elemento
que ten dentro un subelementado do departamento e tamén ten uns atributos. Pois vamos a ver como estaría esa definición. Tipo de dato do departamento é unha secuencia de elementos nome, que é tipo string, non lle fago ningún tipo de restricción, porque non me din que teña que facer ningún tipo de restricción sobre o nome do departamento. Sin embargo, sí que temos un atributo código tipo string requerido, un atributo director tipo string requerido, de momento aquí non poñemos ningún outro tipo de condición. Con eso xa teríamos definidos os tipos de empregados e tipo de departamento. Estos símbolos a analizar un poquinho máis adiante. Quedábamos pendiente de indicar, claro, que nós temos que ter unha clave única. Vamos a intentar entender isto. Que significa unha clave única? Significa que eu cando dea de alta un departamento, vamos ver o exemplo, eu cando dea alta un departamento, este código para min debería de ser único, é dicir, eu non podo ter dous departamentos co mesmo código. Ao mellor podría ter dous departamentos co mesmo director. Podera ser que un departamento fora dirigido por este tío e este departamento tamén fora por o mesmo tío, pero códigos de departamento iguales non. Se os códigos de departamento non poden ser iguales, estamos dicindo que este elemento código debería de ser unha clave primaria, debería ser un elemento único, unha clave primaria, un elemento key dentro do departamento. Entonces vamos a ver primeiro definir isto, definir que o código ten que ser un elemento primario, un elemento único. Se facemos analogía con base de datos, na tabla de departamento ten que haber un campo código que é a miña clave primaria. Vamos a ver como faríamos isto. Definimos un elemento key, XSK, dicimos que é un departamento único, poñemos o nombre que queiramos, pero vamos a indicar un nombre. Donde vai a estar este elemento único? Como xa dixemos aquí en clase, vai a estar no elemento departamento. Primeiro dicimoslle donde se vai a aplicar este elemento único. Bueno, pois vai ser aplicar xs2.select, xpath, xa nos acordamos que xpath é indicar que vamos a utilizar a linguaxe de consulta de ficheiros XML e XPath, que veremos máis adiante. De momento, só nos interesa indicar que é no elemento departamento. O seguinte que temos que indicar é, é no elemento departamento e dentro do departamento cae o que vai a ser a clave primaria. O clave única vai ser o nome, vai ser o director, non, vai a ser o código. Cando facemos referencias a códigos, temos que indicar eso con unha arroba. Que significa? Bueno, XPath, vamos a poñer a clave primaria no departamento. En que campo vai a ser? No atributo código. Este código de aquí é suficiente para indicar que no XML este atributo código vai a ser único. A partir de aí, o seguinte que poderíamos facer é buscar se necesitamos algún outro tipo de... Bueno, vamos a seguir xa co que estamos aquí con esta key que vedes abaixo. Aquí arriba definí unha clave primaria en departamento e aquí vamos a definir unha clave primaria en empregado. Simplemente para que vexades distintas formas de facelo. Eu agora o que vou intentar facer é que, miren, empregado, o nome dos empregados non pode repetirse. Este nome daqui vai a ser a miña clave primaria. Ten sentido eso? Home, moito sentido non tería. Normal sería que definiramos o número da seguridade social como clave primaria. Pero aquí, tal como está o exercicio, vou poñer un nombre, que o nombre non se me pode repetir en empregado. Pois entón, facemos o mesmo. Vou a definir unha clave primaria chamada empleado válido, vai a estar no elemento empregado, perdón, dixeno mal, non é o nombre, está perfecto, por eso vos estaba dicindo que non teria moito sentido facela no nombre, vamos a facer no número xa social, que é o que debería de ser único no ficheiro, e de feito está aquí feito. Vou a crear unha clave, vou a chamar empleado válido, vai a estar no elemento empleado, vai a ser o elemento número da seguridade social. Fixádevos a diferencia entre este e este. Arriba fago unha clave primaria sobre un atributo e abaixo, por eso aparece arroba, e abaixo fago unha clave primaria sobre un elemento, por eso aparece directamente sin arroba. Estou indicando que para cada elemento este número e este non pode ser o mismo. É o meu identificador de empleado. Vale, entón, con esta sintaxis de aquí, creei unha clave primaria sobre a tabla empregado no número xa social. Sobre este elemento de aquí, creei unha clave primaria sobre o arroba código no departamento. Agora quedaríanos facer as claves foráneas. E vamos a ver como poderíamos facer eso. Entón, vamos por partes. A min agora o que me interesa, a ver, aquí temos unha clave, como vimos agora, que me identifica a clave primaria dos elementos, dos empleados. É un identificador único dos empleados. É algo que, como dixen agora, me permite que este número e este que sean empleados distintos. Bien,
Cando dou de alta un departamento, a min interésame que o director do departamento ten que ser algún dos empleados que temos aquí. É dicir, a min interésame que este director sea unha clave foránea que apunte a este número da social ou a este número da seguridade social. En base a datos, isto sería unha clave foránea que apuntaría á clave primaria da tabla empregados. Entón, como facemos eso? Bueno, pois vamos a facer unha clave foránea. Unha clave foránea, vamos a ver aquí. Vou definir unha clave foránea que lle vou a chamar director e que ten que apuntar a unha clave primaria. Clave primaria enlazo por este valor de aquí. Por este valor de aquí, é dicir, estou dicindo que cando me metas un director ten que referenciar a unha clave primaria, a cal é inválido. É inválido cal é? É os empregados que temos no número de seguridade social que temos nos empregados. Póñolle un nombre á clave foránea e dígolle a quen apunta. Dígolle onde se aplica, evidentemente vai se aplicar no departamento. Vale? Neste departamento de aquí. Vai se aplicar no elemento departamento. En que campo se vai aplicar? En @director. É dicir, aquí estou creando unha clave foránea no atributo @director do elemento departamento que me apunta a calquera número da seguridade social que teña no empregado. É dicir, estou indicando que este valor que poño aquí ten que ser un dos valores que temos aquí. Se eu aquí fago un cambio, saco 7 ou modifico por un 6 e intento validar, xa me vai dicir que se non se cumplen as integridade referencial, exactamente igual que nos pasa nas bases de datos. Se ora agardo, executo, ora, non sei se fixen unha cosa máis, se os executo, xa vai validar. Entón, o que me interesa que se vexa é definín unha clave primaria no departamento para que non se me repitan os códigos do departamento, definín unha clave primaria nos empregados para que no campo NS número de seguridade social para que non se me repita o número de seguridade social, definín unha clave foránea no departamento para que o código director sea un dos empleados que teño definidos a nivel de empregado. Se o queremos, para que vexamos sobre todo como se pode relacionar as primarias cas foráneas, podemos facer algo máis. Volvo a insistir, aquí creei unha clave primaria en departamento, que ven sendo, estamos volvendo aquí, deixame cerrar un pouco, que é esta clave primaria para que non se me repita, isto para que non se me repita. Eso foi o que fixemos aquí cando fixemos esta key. Fixemos outra key nos empleados para dicir a clave primaria dos empleados. Eso é para que este número da social e este número da social non se me repita. Despois fixemos unha clave foránea no director para que só poidan ser directores os empleados que teño dados de alta. Para iso fixos unha clave foránea en director, que é esta de aquí, unha keyref, chamelle director, que está apuntando os empleados válidos, fago no elemento departamento e no atributo director. Entonces, isto hasta ahora é unha clave foránea que apuntaría a esta. Eu podría, xa que queremos mezclar cousas, podría incluso facer máis claves foráneas, e aquí está a vantaxa que temos cando traballamos con XSD respecto a DTDs. A min podría me interesar que cando, non ten moito sentido, pero que cando eu día de alta un empregado con un departamento contabilidade, que este departamento tamén teña que estar aquí. É dicir, podría me interesar que aquí houvese unha clave foránea, se pensamos en base de datos, que na tabla de empregado, cando dou de alta o elemento departamento, necesite que sea un departamento que está registrado. Se nos acordamos, unha clave primaria para o departamento xa creamos no elemento código. Agora faltaríanos, en tal caso, crear no departamento este unha clave foránea. Que fai que me terá que apuntar a clave primaria dos departamentos para que non me deixe meter departamentos a empregados se ese código de departamento non existe. Vexamos como se fai. Eu podría facer, agora vou cerrar estas para que non liarnos, podría facer unha clave, xa me perdín, aquí, podría facer unha clave, vou chamar departamento, que está referenciado ao departamento único. Quen é o departamento único? Se nos acordamos, foi a primeira clave que fixemos. É a que me identifica a clave primaria do departamento. É dicir, estou creando agora unha clave referencial, unha clave foránea, que apunta a departamento único. Lembremos, departamento único é a que me garantiza que este código é distinto para cada departamento, é a clave primaria que teño o departamento. Ben, estou creando, apuntando a esa,
estou na facendo en empregado, claro, estou facendo neste elemento empregado. Por qué? Porque eu quero que empregado neste elemento crear unha clave foránea que me apunte a este código. Vamos aquí, entón, vale, en empregado, en que campo? En departamento. Aquí, resumidamente, estou creando unha clave foránea que o que me vai a garantizar é que cando eu poña aquí un valor de departamento, este valor ten que estar nun destos códigos que temos aquí. É dicir, xa resumo con isto, este departamento, se facemos analogía con base de datos, esta tabla empregados ten un campo departamento que ten que ser unha clave foránea que apunte á clave primaria de aquí, a este valor de aquí, a código. Ao mesmo tempo, este campo director ten que ser unha clave foránea que apunte á clave primaria da tabla empregados, que era esta de aquí. Deixamos aquí. Con isto xa estaría solucionado este exercicio 5b.